Ben, bos días a todos e todas. Hoxe estamos aquí para unha nova sesión técnica que vai versar sobre os riscos do uso de dispositivos móviles conectados, tanto para os máis pequenos, adolescentes, como para as persoas adultas. Para a presentación está o xefe de Servicio de Prevención de Conductas Adictivas, Jaime Fragares. Cando queras, Jaime. Gracias, Agrario. Bos días a todos e a todas. Hoxe vamos a falar de un tema que está de bastante actualidade e espero poder aclarar algúns conceptos e darvos información sobre o coñecemento que temos nestes aspectos. No esquema desta presentación, primeiro falaremos un pouco da conceptualización dos dispositivos, os aspectos a ter en conta que é o control de contidos, control de tempo, logo os riscos propiamente ditos e as recomendacións. Empezamos pola conceptualización. Dispositivos conectados, como vedes aí, cada vez máis todos os dispositivos das tecnoloxías, da información e a comunicación, cada vez está todo máis conectado en rede, a internet, e cada vez se usan pantallas máis grandes. Aí vedes, quixen facer un esquema aclaratorio donde se ve o que son dispositivos fixos e móviles. Entón, o que causa máis risco quizás sexa o tema das conexións, do acceso a un universo de información, moita delas sin contrastar, e despois o que fai o que sexan móviles é que temos acceso en casi calquera sitio a toda esta información. Entonces, se falamos de dispositivos conectados e dos riscos, hai que ter en conta dous aspectos, que son os contidos e os tempos. Entón, cos contidos, ao acceder con estes dispositivos, accédese a moitísimo contido inadecuado en relación a temas sexuais, pornografía, violencia, consumo de sustancias, por exemplo, moita publicidade de congresos de cannabis, que nos leva a aprender conceptos erróneos. Isto tanto para adultos como para a mocidade. Que pasa? Que a mocidade pois, está en máis risco porque non ten todavía este sentido crítico. Despois, o contacto das persoas menores con internet principalmente a través de redes sociais. Por eso está o risco, sempre se fala das redes sociais, porque eles é o que ven, non? Non son conscientes do tempo que pasan en estas redes. No caso de videoxogos, en canto a contidos, si temos unha clasificación PEGI, Pan-European Game Information, donde vedes que se clasifica segundo a idade e tamén según os contidos, de forma que os pais e nais temos información sobre os contidos dos xogos. Non é así nos contidos das páxinas web ou das plataformas de redes, non? Como vos decía, en canto a contidos, hai moita noticia falsa, non se pode confiar en moitas páxinas ou persoas e hai que centrarse en páxinas oficiais, non? Das distintas administracións. E despois, outro tema que quería resaltar sobre os contidos é a perda de control sobre a nosa información. Unha vez que metemos imaxes nas redes sociais, no WhatsApp, ou escribimos textos, logo é moi difícil de borralos. Esos quedan en internet, aínda que os borremos do teléfono, é moi difícil que poidan desaparecer do que é a rede. Ben, entón, aparte dos contidos, temos que falar tamén, bueno, isto é en relación cos contidos tamén, para evitar o acceso a estes contidos inadecuados, as plataformas teñen unhas edades mínimas, que as vedes aí, non? Entonces, aínda que os menores acceden a un smartphone entre os 10 e 12 anos, non poderían acceder a redes hasta os 13 como mínimo, non? O que pasa que a veces acceden con autorizacións paternas, cos correos dos pais, etc. É importante ter en conta que a lei fixa en 14 anos a idade para prestar consentimento de maneira autónoma para
comunicar os nosos datos. E hai un proxecto de lei que vedes aí abaixo que pretende subila aos 16, que é o anteproxecto de lei orgánica para a protección das persoas menores de idade en entornos digitais, que desa falaremos un pouco máis tarde. Ben, entonces, a parte dos contidos, temos os riscos de tempo. Hai un exceso de tempo que non somos conscientes do tempo que dedicamos a este tipo de plataformas. Entonces, dedicámoslle moito tempo e non lle dedicamos tempo a dormir, a actividade física, a ocio, encontrarnos con amigos e familiares. Entonces, isto ten unha serie de perxuicios. Entonces, como vedes, isto é importante tanto en adultos como en mocidade, non? Temos o problema do fracaso escolar. Se non se dedica tempo a estudiar e se dedica a estar nas redes, pois evidentemente habrá fracaso escolar. Falta de rendimento pode ser tanto no colexio como nos traballos. E aumento de consumo de estimulantes para poder estar despertos máis tempo. Aí tedes unha tabla con un reparto dos tempos que se deberían dedicar a distintas tarefas. Entonces, dá tempo a todo. O que pasa é eso, é importante ser conscientes do tempo que dedicamos a estes dispositivos e a consultar esta información que, como xa dixen, moitas veces non é nada fiable. Entón, como exemplo, temos este dato dun estudio que fixo UNICEF en 2021 entre adolescentes de 14 a 18 anos e vedes o tempo que pasaban conectados a internet nas distintas plataformas. Vedes eses aumentos entre semana e o fin de semana aumenta o número de horas e consecuentemente aumenta o porcentaxe de persoas que están en internet máis de 5 horas ou todo o día, vale? De forma contraria como pasa durante a semana. Durante o fin de semana aumenta bastante, pero fixadevos nos porcentaxes. 29% da mocidade entre 14 e 18 anos pasan máis de 5 horas no fin de semana en internet. Entón, o importante é ser conscientes deste tempo e dedicarlle tempo a outras cousas, non só a isto. Ben, e vamos xa aos riscos. Os riscos do uso destes dispositivos conectados e das pantallas. Un risco é o sono, que dormimos ou durmen menos horas. Se estamos conectados a internet, dormimos menos horas, entonces eso é perxudicial para a nosa saúde. Obesidade. Estamos sentados, máis ingesta calórica e disminución da actividade física por estar ca pantalla. Fatiga visual. Isto é evidente, de sentido común. Se estamos moitas horas ca pantalla, sumamos a que estamos no traballo xunto co que estamos logo co móvil e nos leva a ter estes síntomas de ollos vermellos, picor, lagrimeos, etc. Dolor de espalda por malas posturas nos asientos. Ansiedade, isto en xeral por a necesidade de estar conectados. Eso ten que ver ca nomofobia, fobia por non estar conectado ao móvil. E disminución da atención por agotamiento. Tanto tempo estando atentos a estas pantallas e facendo o scroll infinito fai que cando temos que atender ao que realmente é importante, pois non temos esa capacidade. Impulsividade. Estamos acostumbrados a conseguir todo rapidamente a través das pantallas. É a inmediatez. Entonces, cada vez estamos menos acostumbrados a esperar a recompensa. Isto é moi importante. Aislamiento social, porque estamos na casa xogando ou conectándonos, ou incluso veríades en moitos parques, pois os adolescentes que están xuntos pero conectados ca pantalla, co cual as interaccións sociais redúcense e as habilidades sociais tamén.
Entonces, despois, por último, temos aceptar as condutas de risco como as condutas sexuais por o tema de acceder a contidos inadecuados. Entonces, claro, vense condutas sexuais de violencia e parecen normales, e despois iso aplícase na realidade, isto é un risco. Para isto hai que educar adecuadamente a mocidade. E por último, un dos riscos é a alteracións de neurodesenvolvemento e aprendizaxe motivado por este tempo de uso destes dispositivos. Ben, non sei como imos de tempo. 4 minutos. Vale. Quería comentarvos brevemente estes aspectos do anteproxecto que decía antes, que está en tramitación, e vedes os distintos aspectos que se queren controlar. Por exemplo, control parental de fábrica nos dispositivos, para facilitar a tarefa aos pais e nais. Verificación de idade. Isto é un pouco máis complicado, pero están traballando nelo a Axencia Española de Protección de Datos e a Fábrica Nacional de Moneda de Timbre para verificar a idade para accesos a determinados contidos como a pornografía. Protocolos de detección en revisión pediátricas. Trataríase de que na revisión periódica de nenos sans que se puderan detectar estes usos problemáticos e que se fixera de forma habitual neste tipo de controles. Que se melloren a atención sanitaria a condutas adictivas nos centros especializados e incluso se proporá nalgúnas comunidades que se creen centros especializados neste tipo de condutas adictivas. Logo, cambios no Código Penal por delitos que incluyen a prohibición e acceso a redes sociais en resposta á criminalidade de adultos en temas de informática. Todo isto para protexer os menores. Se agravarán penas para aqueles que utilicen identidades falsas, así como creación e difusión de imaxes falsas, como veríades últimamente nos medios, creación de imaxes falsas con inteligencia artificial. Tamén é importante a educación en cidadanía digital, que se fará a través de programas nos centros educativos. Entón, se farán plans de formación para o personal educativo para garantir un uso seguro e respetuoso dos medios digitais na liña do que vos contaba antes, non? De, por exemplo, equilibrar os tempos de acceso e os contidos. Etiquetado dos contidos sería facer algo similar ao que se fai nos videoxogos, pero para os contidos de Internet. E, por último, implementar unha estrategia nacional e estudios regulares sobre o uso e as problemáticas xeradas por os contidos digitais e uso de dispositivos conectados. Recomendacións. Establecer límites diarios de acceso, especialmente na mocidade, e fomentar que sexan eles mismos os que se planifiquen, que teñen tempo para dormir, para estudiar, para facer deporte, para estar de ocio e para usar os dispositivos sempre non máis de 2 horas ao día. Os adultos deberíamos de actuar como modelos de conduta, aplicando tamén estas reglas ou outras para darlles exemplo do que deben de facer e como deben de actuar con este tipo de dispositivos conectados. Evitar que os menores teñan dispositivos na habitación e que poidan usalos sin supervisión. O sea, nos deberíamos de vez en cando supervisar os seus teléfonos móviles. Despois, establecer zonas sen pantallas na casa, por exemplo, dormitorio ou baños, isto vai para todos. Monitorizar os xogos e os contidos, o que vos decía, que se lle pide o móvil de vez en cando. Implicarse nos xogos e acceso a contidos, aos xogos que eles están xogando para aproveitar e transmitir reglas, normas de actuación e valores. E, por último,
fomentar o pensamento crítico. Isto sempre é fundamental, xa se vai nos colexios, pero os pais tamén debemos de facelo para que eles se poidan enfrentar a toda esa información e poidan discriminar a que é falsa da que non é. Por último, conclusións. Os dispositivos digitais con pantalla conectados son ferramentas que hai que utilizar adecuadamente. Non hai que patologizar, non hai que falar de adiccións, senón que deberíamos de usar uso problemático de Internet e educar tanto as familias como a infancia e a adolescencia para que fagan un uso adecuado destas tecnoloxías e que lles poida servir para aprender e que non sexa efectos prexudiciais para eles. Ben, e con isto creo que vamos ben de tempo. Nada máis, moitas gracias pola vosa atención. Sí, nada, moitas gracias a todos, desde bo día, e avisarvos que o martes de 18 teremos outra sesión técnica sobre a gripe aviar, situación actual e accións en Galicia. Moi bons días.